Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. Titorial do xogo de mesa O Gatipedro. Todos os povos teñen a súa propia mitoloxía, deuses e seres máxicos que xurdiron para explicar os fenómenos que acontecían nun territorio e que, a falta dunha explicación científica, eran descritos desa maneira. En Galicia, como non podía ser menos, tamén temos a nosa propia mitoloxía. No medio das noites de tormenta e arrastrando unhas pesadas cadeas, un ser con forma de can sae da auga para percorrer os camiños laiándose e ouveando. O urco, tras anunciar a morte, regresa a Borrón, un país tenebroso e escuro que ninguén sabe onde está. Nesa mesma noite, outro ser con forma de gato e un corno na cabeza entra nas casas nas que hai nenos e nenas dormindo e, facendo soar o seu corno como se dunha fonte se tratase, fai que mexen por si. Para protexernos do Gatipedro compre poñer algo de sal diante da porta do cuarto, pois como ten unha lingua moi longa que vai arrastrando polo chan, ao tocar o sal foxe do lugar para nunca máis regresar. Uns din que son ánimas, outros que son mortos, cos seus sudarios brancos, candeas nas mans e son de cadeas e campás, a Santa Compaña anuncia a morte ali por onde pasa. Tamén vai con ela unha persoa viva que a acompañará eternamente ata que logre que outro vivo ocupe o seu lugar. Coa chegada do día son outros os seres mitolóxicos que van espertando. Nas mesmas augas das que pola noite saía o urco, as sereas, con corpo de muller de cintura para arriba e cola de peixe no canto de pernas, cantan engaiolando os mariñeiros coa intención de facelos naufragar. Son moitas as sereas que habitan nas nosas augas, como Mariña, a serea de Sálvora, que xunto ao cabaleiro Froilaz e o fillo de ambos, Mariño, foron os primeiros habitantes desta illa. Ou a Maruxaina, que fora prendida e xulgada polos habitantes de Cervo debido ás numerosas mortes que o seu canto causaba. Xa en terra, as meigas, coñecedoras das plantas e os seus efectos, elaboran feitizos e encantamentos. Algunhas buscan facerlle mal á xente e outras dan consellos e curan doenzas. Hai moitas maneiras de protexerse delas, como saltar un número impar de veces as fogueiras do San Xoán ou colocar os maios, as xestas, nas casas, barcos, carros, bicicletas, á noitiña do 30 de abril, pois maio é o mesmo propicio para todas elas. Lagoas, fontes, ríos, penedos, castros, son moitos os lugares nos que habitan as mouras, fermosas mulleres de pel clara e longos cabelos que pasan boa parte do tempo tecendo, fiando ou peiteando o seu delicado cabelo dourado cun peite de ouro. Estes seres engaiolan as persoas ofrecéndolles tesouros, mas non sen antes someteras a diferentes probas. Se as superan, regálanlles ouro, pero se lle contan a alguén onde o conseguiron, perderano xa que se converterá en carbón. Mas outras veces os días tórnase noite. A chuvia, o vento, os lóstregos, a néboa poden ser xigantes ou ananos, fermosos ou feos, estranxeiros ou veciños de toda a vida. Responsables do tempo revolto e subidos nas súas nubes, os nubeiros só buscan facerlle mal á xente. Para protexernos deles compre facer soar as campás das igrexas. Algúns estudan para seren nubeiros e outros sono por tradición familiar. E agochadiños por aquí e por acolá, os biosbardos observan todo o que acontece. Ninguén sabe como son, ou mellor dito, ninguén conta como son. Cando unha persoa ve ou atrapa un biosbardo terá sorte toda a vida, mas se llo conta alguén perderá esa sorte. Para atrapar os biosbardos compre ir no medio da noite a un lugar afastado cun saco grande e recitar uns versos especialmente creados para esta tarefa. E ata aquí esta pequena mostra da rica e variada mitoloxía galega. Agora imos aprender a xogar con todos eles. O xogo do Gatipedro é un xogo de velocidade no que compre desfacerse das cartas antes que o resto. Veredes que nel hai dous tipos de cartas. Por unha banda, as lendas, e por outra, as cartas coas personaxes que aparecen nelas e os elementos cos que se relacionan. Estas 8 cartas non se empregarán durante a partida, pero si compre nelas antes para que o xogo sexa máis dinámico. Nelas, veredes que aparece unha personaxe, neste caso unha serea, a súa lenda e os elementos cos que se relaciona. Por exemplo,
As sereas son uns seres con corpo de muller e cola de peixe que viven na auga e que enfeitizan aos mariñeiros cos seus cantos para facelos naufragar. Por iso no xogo está relacionada cos feitizos, a auga e os cantos. Imos con outro exemplo, a Santa Compaña. Unha procesión de ánimas ou de mortos que van percorrendo os camiños no medio da noite, arrastrando unhas cadeas, facendo soar unha campá, e por onde ela pasa levantanse o frío e a néboa. E por iso no xogo está relacionada coa noite, as cadeas, as campás e a néboa. E así acontece con todas elas. Todas as lendas teñen por detrás os elementos cos que se relacionan. A moura, relacionada cos feitizos e a auga, o urco, que sae no medio da noite da auga arrastrando unhas cadeas presaxiando a morte, as meigas, que elaboran os seus feitizos con ervas, os nubeiros, que son responsables do tempo desapacible, do vento, da néboa, das tormentas, e que para protexernos deles facemos soar unha campá. O gatipedro, ese ser con forma de gato e corno na cabeza que no medio da noite entra nos cuartos dos nenos e das nenas e para protexernos del temos que botar algo de sal diante da porta para facelos fuxir. E os biosbardos, que como ninguén sabe como son ou ninguén conta como son, neste xogo funcionan de comodín. Podémolos empregar como se fose calquera elemento ou personaxe do xogo. Por outra banda, están as cartas de personaxes. Témolas aquí expostas: nubeiro, serea, gatipedro, meiga, biosbardo, Santa Compaña, moura e urco. E por outra banda, as que teñen elementos: feitizos, a noite, a auga e todos os demais. En todas as cartas podemos ver o nome do elemento ou personaxe do que se trata, neste caso Santa Compaña, un debuxo dese elemento, un detalle deste debuxo na parte de arriba, que será o que aparece nas outras cartas para poder recoñecelo, e na parte de baixo os elementos cos que se relaciona a súa lenda, neste caso noite, cadeas, campás e néboa. Para desfacernos das cartas temos que botar enriba da que está na mesa unha relacionada ca súa lenda. Neste caso, tería que ter un dos elementos que aparecen aquí embaixo. Por exemplo, botamos unha carta de noite enriba da Santa Compaña. Para poder anular a carta de noite, teríamos que botar ou ben unha que teña un urco, un gatipedro ou outra Santa Compaña. Pois botamos un gatipedro. E agora precisamos unha que teña noite, sal ou un biosbardo. Sempre que teñamos unha carta de biosbardos podemos xogala. E enriba dos biosbardos podamos o que nos queiramos, un nubeiro. E que botamos enriba do nubeiro? Unha campa ou unha néboa. E enriba da néboa, pois podemos botar outros biosbardos. E logo uns cantos, e enriba dos cantos unha serea, e así seguiríamos xogando ata desfacernos de todas elas. O debuxo que aparece na parte de arriba, ademais de ser o que representa este elemento nas outras cartas, tamén nos serve para saber que tipo de cartas temos na man. Neste caso, aínda que non vemos o nome nin os elementos, sabemos que temos noite, feitizos, néboa, biosbardos, auga, moura e auga. A este xogo poden xogar dende unha ata 7 persoas. Ao inicio repártense 7 cartas e antes de comezar a xogar é importante ordenalas. Veredes que coa práctica aprenderedes a facelo de maneira automática. O ideal é ter as cartas na man de maneira que estén relacionadas. Neste exemplo hai moitas relacionadas, pero normalmente fanse pequenos grupiños. Por exemplo, se nos na man temos unhas cadeas, podemos poñelas ao carón da Santa Compaña, que está relacionada coas cadeas. E ao lado podemos poñer unha noite, que está relacionada coa Santa Compaña. E logo o urco. E o seu carón podemos poñer a auga. E logo a carta da moura. Desta maneira, se podemos botar unha destas cartas no momento do xogo, irán as outras moito máis rápido e non teremos que ordenalas sobre a marcha. Unha vez que todas as persoas teñen as súas cartas ordenadas, sácase unha carta inicial do monte para comezar o xogo. Aquí non hai quendas, quen poida poñer porá todas as que queira, pero é importante ir dicindo o nome da carta que se está xogando,
pois moitas veces estaremos máis pendentes das nosas propias cartas que das que están na mesa. Neste caso, esta persoa, como aquí ao inicio saiu unha serea, podería botar a carta dos cantos. Pero se o fai non pode seguir xogando porque non ten outra serea. Mentres que se optase por xogar a carta da auga, despois podería poñer o urco en riba da auga e podería poñer a noite en riba do urco e logo podería xogar a Santa Compaña en riba da noite e finalmente podería xogar as cadeas. Así, no canto de desfacerse só dos cantos, desfíxose de todas estas cartas. Se en algún momento ninguén pode poñer, a persoa que está á esquerda da que puxo a última carta, é dicir, en sentido horario, colle unha carta do monte. Neste caso, imaginemos que a persoa que está xogando non pode poñer, tocaríalle coller unha carta do monte e entón imos ver que sae. Collemos unha carta. Se non pode poñer, dirá paso e seguirá a rolda. Se ninguén atopou unha carta válida, esta persoa tocaralle coller de novo. Chégalle unha noite e como non lle serve, pasa. E así seguirán collendo ata atopar o que precisan. Cando chega o seu momento, colle outra carta e aparecelle un urco. Neste momento esta persoa xa pode poñer, pero antes de facelo, ten que avisar para que os demais estean preparados e dirá, podo poñer. Este é un momento de calma. Aínda que hai un xogo de velocidade, tamén hai momentos nos que compre pararse a repousar e a reordenar. Antes de xogar esta carta, todos os xogadores terán tempo para ordenar as súas. Desta maneira xogaremos moito máis rápido. Aquí imos poñer os feitizos ao lado desta outra carta que temos nunha moura. E agora sí, xogamos o urco, a noite, e así seguiría o xogo ata que alguén remate as súas cartas. Se ninguén remata as súas cartas, pero sí que damos rematado o monte central, non haberá gañadores. Agora, para finalizar, imos simular unha partida. Neste caso, só xoga unha persoa. Se xogasen varias, entraría en xogo o factor velocidade, pero, por exemplo, non imos empregar. Recibimos cada un de nós 7 cartas. Antes de comezar a xogar, compre ordenalas intentando facer cadeas na man, para que cando xoguemos unha carta poidan ir as outras relacionadas o máis rápido posible. Neste caso, eu teño na man unha carta de auga que está relacionada co urco. A noite tamén está relacionada co urco. A serea coa auga, logo podería poñer a auga ou os feitizos ao lado da serea, tanto me ten, e logo teño o nubeiro que de momento non está relacionado con ninguén. Coas cartas preparadas, con esta cadea aquí que ten todas estas cartas e que chega hasta aquí ao final, podemos comezar. Poñamos unha carta. Se xogase con máis xente, comezaríamos a poñer o máis rápido posible dicindo que carta xoga cada quen. E se unha persoa vai poñer unha carta, pero outra é máis rápida e chega antes, esa segunda é a que vale. Neste caso, comezamos cos biosbardos, polo tanto, podemos poñer o que nós queiramos. Por exemplo, eu podo poñer noite, urco, auga, serea, feitizos, auga. E desfíxeme de todas estas cartas. Agora preciso unha serea, unha moura, un urco ou unha néboa. Santa Compaña, Campás, e vou aproveitando para ordenalas. Este é un momento de calma, non hai presa. Se xogase con máis persoas, iríamos collendo por quendas, cada quen a súa carta, ata que alguén atopa unha que lle sirva. Cando se chega a unha válida, hai que avisar. Podo poñer, para que todos teñan tempo para ordenar as súas cartas. Neste caso, chegou un biosbardos. Podo botalo. Biosbardos, Santa Compaña, Campás, Nubeiro. Como non podo seguir, collo máis. Neste caso, xogar só non teño que avisar. Se xogase con alguén, teria que ir dicindo se podo poñer ou non. Teño unha néboa. Néboa, Santa Compaña, noite. Agora preciso urco, gatipedra ou Santa Compaña, ou os biosbardos. E agora, como teño estas cartas xa ordenadas na man, boto biosbardos, auga, serea, cantos. E rematei as cartas. E así é como se xoga gatipedro, un xogo de mitoloxía galega.